furgoneta viaxan tamén 22 nenos de entre 3 e 9 anos recrutados en orfanatos para que brazo a brazo sexan os portadores do antídoto contra a enfermidade que estaba acabando coa vida de milleiras de persoas en todo o mundo. Isabel é a única muller que participa na misión e será un dos pilares. O seu traballo infatigable día e noite dependerá o cuidado daqueles nenos indefensos que dende o chanzo máis baixo da sociedade se converte na esperanza da expedición, coa vaga promesa de que os agardará unha vida mellor. Benito, o fillo de Isabel, é un deles. A fazaña dura 10 anos, pero Isabel nunca regresa a Galicia. Crese que puido morrer en México. A Organización Mundial da Saúde recoñeceuna como a primeira enfermeira da historia. Con 16 matricúlase na Facultade de Ciencias da Universidade de Compostela e grazas á súa enorme capacidade e a diversas bolsas de estudos, con 21 anos remata a carreira de Química e, a semana, consegue o título de mestra. Estes foron os primeiros méritos da extraordinaria carreira que desenvolveu ao longo da súa vida. Ademais de licenciarse en Química, fará tamén en Farmacia e Matemáticas. No ano 1937 o franquismo afasta da docencia polas súas ideas políticas e ata a década dos anos 40 non pode regresar ás clases da universidade. Será nese momento cando o coñeza o grande astrónomo Ramón María Ller, de que vai ser discípulo aventaxado. No Observatorio de Astronomía da USC pasa innumerables horas observando estrelas. Nos días fríos de inverno, entumecida entre as horas inmóvil no telescopio, María Norma non escrita que impide que as mulleres vistan con todos. Unha das principais contribucións de Antonia Ferrín facía varios... Ler unhas pequenas biografías de dúas mulleres científicas galegas, porque hoxe é o día 11 de febreiro, pois é o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. Bueno, un solero de Antonio Ferrín. Antonio Ferrín Moreiras naceu en Ourense no mes de maio de 1914. O pai era un mestre que quiso deixarlles as súas 4 fillas o que para él era o mellor dos legados: estudar na universidade. Para conseguilo, a familia decide trasladarse a Santiago de Compostela cando a pequena Antonia só tiña 6 anos. Seguramente, nin o mellor dos seus soños de futuro. Aquel humilde mestre imagínase que a terceira das súas fillas se ia converter, co tempo, na primeira profesora de matemáticas da Universidade Compostelá. Na primeira